Empezamos. Ben, boa tarde a todos e todas. Damos comezo á sesión extraordinaria do pleno do día xoves 22 de xuño de 2023, no que vai ter lugar o sorteo dos membros para as mesas electorais das eleccións xerais do vindeiro 23 de xullo. Tito, por favor. Xa está. Suplentes incluídos. Preparas. Ose non lo imos imprimir, o sea, non lo imos imprimir, ímolo mandar por correo electrónico. Sí. Si mandámoslo aos voceiros, tedes para mirar, sí. Vale. Bueno, voceiros Diego, pero pues manda. Mándaselo si queres. Da igual, Tito, dá o mismo. Dá o mismo. Como? Xa chegou? Non. Sí. Foi Valeiro. Repetimos. Chegou. Ahora sí con Amelia. Sí. Diego. Pois xa está. Tito. Desmontamos isto un segundo. Sí.
Chao. Ben, pois sin máis asuntos que tratar,